Pois estamos no espacio dentro da muralla que é chamado a Mosqueira. É un espacio moi importante para nós porque realmente representa un dos puntos máis simbólicos desta muralla, que é a muralla completa máis antiga do planeta e que ademais é no único sitio que quedan os restos dunha das torres, que é a chamada Torre da Mosqueira. A mellor cidade para vivir. Pois que é unha cidade que ten grandes espacios naturais, temos máis de 40 km de sendeiros fluviais e ademais é unha cidade pois cunha historia impresionante. Aquí podémola ver, pero que a podemos ver por calquera recuncho. Unha cidade chea de patrimonio e ademais ten ese punto que dicimos que en Lugo nos coñecemos todos, que dá gusto pois ir pola rúa e ir falando ca xente. Pois Lugo ten que recuperar o seu casco histórico, temos que poder dar unha volta pola muralla, mirar cara dentro e decir que bonita é a nosa cidade, con todas as casas rehabilitadas, e ten que ser unha cidade con moito orgullo, que teña as conexións que necesitan, dende a través de ferrocarril, a través de autovía, algo que hoxe non ten. Temos que loitar por ambas as dúas cousas, por recuperar o que temos dentro e por as nosas conexións ao exterior. Pois un pouco ligado xusto a estas dúas cousas sería chamar ao presidente da Xunta de Galiza para que remate a rehabilitación do barrio da Tinería e chamar tamén ao Ministerio de Fomento para que nos conecte Lugo co resto de cidades. Eu creo que representa a ilusión dunha cidade que se quere construir con orgullo. A día de hoxe podemos ver que durante estes 4 anos fomos quen de darlle un cambio moi importante a Lugo. E, dende logo, a partir do 28 de maio, cando tiñamos a alcaldía desta cidade, imoslle poder dar un paso máis e que Lugo sinta ese orgullo de cidade que realmente precisa. Pois podemos ter dous plans, un por se chove e outro por se non. Se non chove, se fai bo tempo, eu creo que podemos percorrer os nosos entornos fluviais ou todos os espacios naturais dos que dispoñemos. E se chove, pois en Lugo temos un gran número de salas museísticas e ademais unha das mellores axendas culturais de Galiza, así que temos o que queiramos para facer. Optimismo, dende logo, lealdade e inquietude. Ser boa persoa. Porque, dende logo, somos unha cidade que durante moito tempo leva estando esquecida por parte de todas as administracións. E somos unha cidade que ten un potencial inmenso. E, ademais, eu creo que somos boa xente, como decimos sempre, non? Entón, temos que traballar por logralo, porque temos moitas oportunidades e se queremos nelas, ímolas acadar.